Baixo ciclo monologando Noelma, a pobra recupera este domingo a súa programación cultural, que tivo que ser adiada no seu día a consecuencia da COVID. Quedáronnos tres actuacións, que son tres monólogos da rede cultural da Diputación. Entón, bueno, pues ahora que podemos volver a retomar a actividade cultural, queremos empezar por elas. A primeira das citas deste ciclo de monólogos será o espectáculo Por unha peseta, a cargo de A Patacón. Imos comenzar o 14 de marzo con A Patacón, que é unha compañía de nova creación, da manda vocalista Faia Díaz, que é de Ade de Vacas, e máis a contadora Belo Rilo, que é da compañía A Boa Pipa. O espectáculo que van presentar é Por unha peseta, é un traballo onde mezclan voz narrada e cantada, e para chegarnos a explicarnos canto vale unha peseta. Son historias de vida recollidas no noso entorno. O domingo 14 actuará Osvaldo Digón e o día 21 Abelino González. Todas as sesións serán ás 7 da tarde. As entradas son de balde, pero debido á actual situación sanitaria será preciso facer reserva previa cun límite de 60 prazas. E hai que facer, como a toda agora, a reserva da entrada na Casa da Cultura de Raquel Soler ou ben no teléfono 981-831545. A actividade está organizada pola Concellería de Cultura en colaboración coa Rede Cultural da Deputación da Coruña.